Bien, vamos con últimos dos relatorios, que en este caso ya corresponde a José Ramón Fandiño, que nos va a hablar sobre o museo e a plataforma Carlos Maside, dos vieiros e dos seus froitos. Como en un inciso, una vez que remate a intervención de José Ramón Fandiño, si temos tempo, abriremos unha pequena mesa redonda en donde estarán os tres relatores e vostedes podrán intervir e facer alguna pregunta que crean de interés. Digo si temos tempo porque aquí no Consello de Cultura Galega sempre temos un problema co tempo, porque como somos dependientes e cohabitamos no edificio co Concello de Santiago, pois as portas de abaixo pechanas a partir das 8, co cual as 8 temos que deixar o espazo. Ben, Xosé Ramón Fandiño é licenciado en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago de Compostela, foi director da Gran Enciclopedia Galega, como ensaísta ten numerosos traballos. Alguns deles, Castelao, propagandista da República en Norteamérica, no 2000, Juan López Suárez ou Xan Forcado, Home Ciencia e Impulsor das Mellores Culturais en Galicia, 2003, edición e recuperación da novela La Marquesa de Camba, de Antonio Neira, e publica tamén achegamentos biográficos a Antonio Baltar Domínguez, Castelao, Carlos Maside, Neira Vilas, Leopoldo Novoa, entre outros. É tamén traductor ao galego de libros de historia da arte principalmente, foi comisario de exposicións como a de Xenaro Martínez Castro, o Pedro Prelo de Luis Xoane, editor e artista gráfico, o corazón do barro, con Galicia sempre no horizonte, Camilo Díaz Baliño e Isaac Díaz Pardo en Compostela, ou a Compostela de Antonio Fraguas. Xosé Ramón Fandiño tamén recibe premios e é distinguido co Premio Xornalista do 5º Centenario da Universidade de Santiago, é membro do Padroado do Museo do Pobo Galego e presidente da Fundación do Pedrón de Ouro. Deixolle xa a súa intervención. Bueno, moi boas tardes a todas e a todos. O meu agradecemento ao Consello da Cultura Galega e á Academia de Belas Artes e a miña felicitación a Aurora e a Bernardes. Eu vou a falar un momentiño do que foi e do que significou o Museo Carlos Maside e da traxectoria da plataforma Carlos Maside. Desde o momento mesmo da súa fundación, o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside tivo a virtude de estar asociado ao Laboratorio de Formas, ente teórico e viveiro de ideas creado en 1963 ao asinarse un convenio de colaboración entre Isaac Díaz Pardo e Luis Xoane para recuperar a memoria histórica de Galicia. Os primeiros chanzos que abordou o Laboratorio de Formas foron a Fundación de Edicións do Castro para promover e espallar o estudo da historia contemporánea de Galicia, a creación do Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside e a reconstrucción de Sargadelos, unha empresa que non nacía únicamente como fábrica de cerámica, senón máis ben como un movemento cultural, social e ideolóxico. Poucos días despois da inauguración da planta circular de Sargadelos, o Laboratorio de Formas suscribiu un compromiso de participación con Cerámicas do Castro para poder plasmar outro dos seus proxectos. O 18 de maio de 1970, cunha conferencia de Rafael Dieste, inaugurouse o Museo Carlos Maside nunhas dependencias cedidas pola fábrica Cerámicas do Castro.
necesitábase unha institución que recollese a obra e a documentación do movemento renovador da arte galega. E esa institución ia ser un museo co nome de Carlos Maside, e non só porque no museo que nacía se ían guardar importantes obras de Maside, senón tamén porque este nome marcaba unha época e un compromiso, e porque os fundadores sentían un gran respeto polas ideas de Carlos Maside e a arte e a función que esta tiña que cumprir. Para conseguir un museo vivo no que se desenvolvesen diversas actividades, ademais de coleccionarse e conservar obras do pasado, Seoane propuxo un esquema organizativo que dividía as actividades do museo entre as súas funcións estáticas e as funcións dinámicas, permeables entre elas. As funcións estáticas comprenderían as salas de exposicións permanentes, arquivos e a biblioteca especializada en arte galega. E as funcións dinámicas incluirían exposicións non permanentes de artistas galegos e universais, a proxección de películas de arte, ciclos de conferencias e a creación dunha barraca itinerante que expuxese obras de arte pola vila. Algo así como a barraca que García Lorca trouxo a Santiago en 1932 ou a barraca Resol que Arturo Cuadrado instalou no verán de 1933 no campo da Feira de Santa Susana de Santiago, que contiña obras de Maside, Colmeiro, Seoane e Eiroa. En outubro de 1978, o museo e todos os seus fondos trasladáronse a uns locais cedidos polo Laboratorio de Industria e Comunicación. Este de aquí, que ahora queda tapado polo novo museo de que falaremos a continuación. E este laboratorio de comunicación, ademais de acoller o Museo Carlos Maside, tamén albergaba Edicións do Castro, unha galería Sargadelos, talleres de seño, unha escola de cerámica, un obradoiro de serigrafía e o laboratorio xeolóxico de Laxe da Fundación Parga Pondal. Finalmente, en 1982, o Museo Galego de Arte Contemporánea Carlos Maside estableceuse definitivamente no edificio de módulos hexagonais proxectado por Fernández Albalar, autor tamén da planta circular de Sargadelos. Erixida fronte á entrada do museo está a monumental escultura fonte en homenaxe a Castelao, obra do ceremista Francisco Pérez Porto, a partir dunha idea de Isaac. O museo formúlase como unha estrutura central de base hexagonal e 16 pequenos hexágonos. O edificio ten 3 andares. Unha superficie de 2.100 metros cuadrados aos que se accede a través dunhas escaleiras en forma de caracol e unha lumieira que proporciona luz cenital e todo proxectado por Díaz Pardo. Na planta baixa dispóñense as pezas de Castelao e do movemento renovador. Na planta intermedia, autores e movementos desde a Guerra Civil e unha última sala, na última planta, dedicado ao debuxo humorístico. Dentro deste conxunto, distínguense algúns espazos diferenciados
como o auditorio, inaugurado en 1982 e situado na planta baixa, co seu fermoso escenario, no que xa lle rendeu homenaxe ao construtivismo ruso que tanto admiraba. Actualmente, o museo recolle unhas 2.100 obras pictóricas, ademais de arquivo e biblioteca. E ata hai pouco estaba rexido por un padroado integrado por 18 membros nomeados pola área de arte e comunicación do novo Seminario de Estudos Galegos. Inicialmente, os fondos pictóricos do Museo Carlos Maside nutrironse de doazós, das que as máis importantes foron as dos membros fundadores do Laboratorio de Formas. Luis Eoane doou unha importante porcentaxe de obras e Díaz Pardo, aparte das súas contribucións, convenceu da súa participación a moitos coleccionistas privados de Galicia: Rafael Dieste, Martínez Barbeito, García Sabel, Felipe Fernández Armesto, Paz Andrade, Álvaro Gil, Celso Emilio Ferreiro, Arturo Cuadrado, Eugenio Granel, Ramón Martínez López, Sebastián Martínez Ro, Risco, Neira Vilas, etc. A lealdade de Carlos Maside con Antonio Baltar, Rafael Dieste e Luis Eoane era tanta que xunto a Xoán Ledo, Borobó, Xosé Carlos Maside e Laureano Santiso Girón foron designados por él no testamento para vixiar o destino da súa obra. Antonio Baltar, que era o presidente da Comisión de Testamentarios, ocupouse de conseguir que moita obra de Maside, diseminada por Bos Aires, retornase a Galicia e incorporala ao proxecto do Laboratorio de Formas. E son de reseñar as doazóns ou depósitos outorgados, sobre todo polos seus herdeiros, a familia Maside Medina, que depositou unha parte importante de pezas. Carlos Maside, do que se contabilizan máis de 100 obras no museo que leva o seu nome, é o artista mellor representado de toda a colección: óleos, acuarelas, guaches, gravados, debuxos, cartéis, etc. Algúnas das obras de Maside no seu museo, no Museo Carlos Maside, son esta tenda, un óleo do ano 1935, un autorretrato, un óleo de 1950, Muiñeira, un óleo de 1953, que fica a medio camiño entre o decorativismo e unha xeometrización de luces e formas en procura do efecto dinámico. Dúas figuras enlazadas que tenden a virar sobre si mesmas, buscando nese movimento un ritmo musical. Costureira, Watch de 1954, no que as cores son transparentes e os efectos de luz lixeiros e pasaxeiros. Seguindo a estructura do edificio de Albalat, a exhibición artística inicia o percorrido desde o baixo, coas obras de Castelao e dos renovadores galegos. De Castelao, no museo, figura esta acuarela titulada Galicia dorme, ou este cartel que anuncia as festas de Santiago, as festas do Apóstol de Santiago, de 1912. E hai unha aportación tan singular no museo como as máscaras de Os vellos non deben de enamorarse, obra de teatro escrita por Castelao, estreada en Bos Aires o 14 de agosto de 1941. E esta é unha foto de Castelao pintando as caretas que logo se utilizaron na estrea, na representación dos vellos. Xunto a Carlos Maside, Arturo Souto, Manuel Torres, Laxeiro e Manuel Colmeiro
son as bases e o fundamento da pintura contemporánea galega. Como representantes do movemento renovador, ímonos deter un momento nalgunha das súas obras. No Museo Carlos Maside, este lenzo de Arturo Souto titulado Maternidade. Os óleos choqueiros e a romería de Manuel Torres. De Laxeiro, o entroido e unha nena. E óleo as panadeiras de Manuel Colmeiro. Un dos legados capitais que forman a colección do Museo Carlos Maside é o de Luis Seoane, composto por 144 pezas, múltiples debuxos, deseños, gravados e numerosos óleos, algúns tan memorables como Campesiño a Cabalo, óleo de 1958. Mulleres mirando a ría, óleo de 1963, e o Meco, óleo de 1973. E recordemos tamén o óleo de Eugenio Granel titulado Lembrando a Rafael Dieste. Actualmente, o Museo Carlos Maside está pechado. A humidade e a falta de coidados provocou danos no edificio de Albalat e no legado artístico, en moitos casos irreversible. Nestas circunstancias, o museo non pode abrir, e a Xunta de Galicia, coñecedora da súa relevancia, en 2018 acordou proceder á incoación de declaración de ben de interese cultural do Museo Carlos Maside. A falta de autonomía, pero sobre todo de falta de autonomía económico do museo respecto da empresa de cerámicas do Castro, complica as solucións. E as conversacións coa Xunta, que tampouco avanzan, malia asegurar que xa se completou unha actualización do inventario, tampouco prospera. Ademais da obra de Carlos Maside no Museo homónimo, é moi importante o chamado Legado Carlos Maside. 21 cadros seleccionados polo propio pintor co de desexo de que se mantivesen unidos. No documento en que constan as disposicións testamentarias de Carlos Maside, asinado en 1959 por Luis Seoane, Rafael Dieste e Antonio Baltar en función de testamentarios, recóllese como sede ideal para este legado a cidade de Santiago de Compostela, a que sempre considerou sede natural do seu legado artístico. Sen embargo, o legado estivo exposto moitos anos no Museo Quiñones de León de Vigo porque Antonio Baltar, como presidente dos testamentarios, fixo unha viaxe a Galicia a principios dos anos 60, para cumplir co establecido por Carlos Maside. Naquel Santiago, turbio e macilento do nacional catolicismo, gobernado por Porto Anido e Quiroga Palacios, a proposta de Baltar non foi atendida. En Vigo, xa de regreso á Argentina, como último recurso para que os cadros seguisen unidos, Baltar activou os seus contactos e logrou que o legado fose acollido no Museo Quiñones de León. Por decisión dos albaceas superviventes, Borobó e Xosé Carlos e Xulio Maside, en acta rubricada ante notario no ano 2000, a familia Maside Medina pasou a ser propietaria e responsable do legado. Ante o abandono e deterioro a que estaba sometido no Quiñones de León, os propietarios decidiron retirálos deste museo, decisión que foi avalada por unha sentencia judicial de 2001 que a Semade lle recoñecía
a condición de propietarios que o Museo de Castrelos lles negaba. Retirado o legado do Quiñones de León, en 2014 organizou en Santiago a plataforma Carlos Maside, liderada por Asunción Leiceaga, coa única misión de facer cumprir a vontade do pintor e evitar que se dispersase en más privadas. E así, a plataforma, aunando esforzos, organizou co legado na Casa Grande do Pozo da Rúa do Vilar a exposición titulada Maside en Compostela, Testamento Pictórico do Mestre, e dous ciclos de conferencias nos que participaron Suso de Toro, Tareixa Navaza, Antón Baamonde, Encarno Otero, Mercedes Rozas, David de Prado, Felipe Senén, María Xosé Fernández Cerviño, Teresa Viña e Aurora Marco. En 2018, a plataforma conseguiu que no ano 2018 a Deputación da Coruña, Goretti, e o Consorcio e o Concello de Santiago, Martiño, asinasen un convenio de adquisición do legado que está exposto na sede da Fundación Granel na Praza do Toural, a escasos metros da Casa da Rúa do Vilar, na que viviu e tivo o seu estudo Carlos Maside, e na que se iniciou na pintura o seu sobrinho Xulio. E tamén como emprendemento e iniciativa da plataforma, o Concello inaugurou na Ferradura o mes pasado unha escultura orixinal de Soledad Penalta que rememora os paseos socráticos do pintor cos daquela mozos poetas Uxío Noveneira e Manuel María. O legado Maside está composto por 13 olos sobre lenzo, un pastel, 3 guas e 4 dibuxos a lápiz, todos datados entre 1930 e 1956. Estes son os cadros do legado Maside. Muller sentada, óleo de 1930. Trátase dun dos primeiros cadros significativos de Maside. Exaltación da muller galega. En autorizada opinión de María Esther Rodríguez Losada, amáter das sociedades agrarias, a vez refuxio e sustento, que é un retrato da nai do pintor, Socorro García Hermo, que de cote vestiu o traxe popular, saia, refaixo, mantón, pano e faldriqueira. A muller sentada foi interpretada por Díaz Pardo en Porcelana do Castro. Maside, que xa diseñara para a cerámica celta de Ponte Cesures pezas como a lavandeira, leiteira, segadora e varios motivos decorativos, en 1956 escribiulle unha carta a Díaz Pardo na que lle decía que lle encantaría ter algunha cousa súa interpretada na Porcelana do Castro. E esa colaboración entre Isaac como ceramista e Maside como deseñador fructificou nesta peza. Con muller sentada e paisaxe galega de 1931, tamén coñecido como Brañas de Sar, Maside rompe co enxebrismo imperante e inicia o vieiro vanguardista do movemento renovador. Na paisaxe, en opinión de Mercedes Rozas, cobra importancia a abstracción conformada por liñas e cores en distintos sons, moi relacionada coa escola de Vallecas e co manchego Benxamín Valencia. Tenda, óleo de 1931, coetana, por tanto, das dúas anteriores, obra pictóricamente innovadora que ofrece a visión das mulleres que regresan da feira na Carballeira de Santa Susana e se achegan ás tendas de teas da Praza de Abastos. As cestas e as teas serven ao pintor para organizar unha perspectiva vertical, unha linguaxe de rico cromatismo. É dicir, as raíces culturais expostas cun idioma
que poida traspasar todos os idiomas. Autorretrato de 1937. Visión de Maside reflectido nun espello e mirando o espectador. Pinceladas precisas e trazos concisos e seguros. Cacharreira, óleo de 1942. Cadro de colorido vivo e luminoso. O pintor realza o traballo dos oleiros porque, como decía Álvaro Cunqueiro, nunca as mans dos homes están tan cerca das dos deuses como cando escriben, converten en cuncas o barro informe ou cando reciben a un neno que sae do ventre da súa nai. Por iso, Méndez Ferrín remata o seu poema Oleiros cos seguintes versos. Oleiro, naciches dun pulo auroral para mellorar o mundo. Presidirás, labrego dos obxetos, o corazón do home puro e novo que andamos preparando. Dúas mulleres, Guax do ano 1946. Esas dúas mulleres sentadas ao sol diante do valo da súa casa, absortas e concentradas en si mesmas. A res, óleo de 1948. Sufrindo o exilio interior, Maside ten que abandonar os relatos críticos e limitarse a temas aparentemente máis amables como o desta vaca descansando no campo. Pero só aparentemente, porque a vaca danos o seu traballo, o seu leite, a súa carne, o seu coiro e a carne e o coiro dos seus fillos. A vaca, dixo Castelao, que é a ama de cría da humanidade. A vaca influe de tal maneira na nosa paisaxe que as súas pisadas axudan a darlle fisionomía aos camiños, aos eidos, aos rameiros e aos montes. Mercado, óleo de 1950. Unido afectiva e históricamente coas clases populares, Maside identifícase con elas en este cadro, liberándose da figuración rigurosa e academicista, ofrece o colorido dos allos, da froita e dos queixos, bosquexando as formas, suxerindo, sen detallar, en expresión de Mercedes Rozas. Lavandeiras, óleo de 1956. Neste cadro mostrase claramente a procura de novos camiños artísticos, de novas técnicas, a interpretación da realidade galega e a color e as formas xeométricas que recordan as dos fobistas e cubistas. O colorido vaise facendo cada vez máis luminoso, desdobrando as formas das lavandeiras e das árbores en planos de intenso amarelo, roxo e verde, chegando aos profundos azuis do monte. E toda esta exaltación cromática abranda na parte esquerda, sobre todo nesa mancha negra da muller diante do valo. As lavandeiras é un dos últimos, posiblemente o último cadro de Carlos Maside, pintado pouco antes de morrer após unha longa enfermedade que case o deixa cego. O dos retratos foi un xénero moi tratado por Maside.
e os retratos de nenos moi especialmente. Rapaza Xantar, óleo de 1936, retrato dun neno en pardos de 1942 e retrato de nena ou retrato en pardos de 1943. Bodegóns. Obra amable e sen compromiso da que despois da guerra sobrevive o pintor. Xardas, de 1945, Flores e Buguina, de 1945, Pementos Verdes, de 1943, Cesto e Froiteiro, de 1940. Debuxos. O debuxo foi para o artista unha práctica imprescindible que utilizaba de base como bosquexo para os seus posteriores óleos. A nena do libro, de 1944, Dúas nenas, Acuarela sobre papel, de 1944, Nena coa man no peito, de 1942, e Arrolando a moneca, de 1943. E remato xa coas palabras que lle tomo prestadas a Isaac Díaz Pardo, un dos grandes valedores de que a memoria de Carlos Maside non esvaeza. Maside era un mestro de ideas do noso tempo e sabía valorar na obra dos intelectuais o compromiso social co futuro do home. Na terceira década do século XX, Maside era posuidor de ideas estéticas que aquí sorprendían, aínda que xa tiñan alcanzado comprensión noutras partes de Europa. Xa estaba el dentro da estética máis intelixente do primeiro terzo do século XX. E nada máis. Graciñas por atendernos.